Non sei se vos dastes conta que, como agora todo tes que demostrar e todo tes que dar unha ligazón onde o pon, un pantallazo, parece que non podemos contar cousas que non estén acreditadas. E non hai lendas urbanas xa. E eu isto non sei se foi certo ou foi unha lenda urbana, pero isto é un conto dos vellos daquel tempo. Un tempo na que na Coruña medraba Zara, Inditex, e a vida era máis, íase construíndo edificios ao ritmo que medraba a sociedade e así. Daquela contan que un promotor da Coruña moi importante daquelas, destes que fixera moitos edificios, tiña un ali no centro e contan que foron os de Inditex para comprarlle o baixo. Esa idea de que Inditex sempre quixo ter en propiedade. E o vello non lle quería vender. E ían e non, e ofrecíanlle máis e non. E o tipo a que non. E disque dunha vez foron esta xente que traballaba para o Amancio Ortega e puxéronlle un cheque en branco e dixéronlle que puxéselo o precio. E o vello contestoulle: eu non vendo o baixo. Ese home terá moitos cartos, pero este baixo teño eu. Hai anos estiven en Costa Rica un par de semanas e viaxei con bastante ilusión e informeime dese país tan maravilloso, tan pequeno, que é un paraíso. Esa idea de que non ten exército, que é así como o que máis recoñecemos de Costa Rica e que nos parece tan maravilloso. E naquel tempo, non sei se estaba de moda ou non estaba de moda ir a Costa Rica, pero sei que outras persoas de Carballo tamén foron a Costa Rica. Dalí a pouco, direu. Falando, xa meses despois, topámonos, comentando, non? Dixeron algo que me chamou moito a atención, ai, é moi bonito, pero hai tanta pobreza. E eu, que viñera fascinada de Costa Rica coa sensación de que non había pobreza, senón que o que había era unha forma de vida moi sinxela e moi digna, quedei pensando, non, nas diferentes formas de ver o mundo. A min chamoume moito a atención en Costa Rica, na capital, en San José, que non hai barrio rico. Cando vas a calquera país e ti estás nunha cidade importante, sempre hai un barrio rico, non? Pero en San José non hai. Por todo o país non hai esa zona onde se xuntan os ricos. E a min eso xa me pareceu un indicativo de que non hai pobreza. Porque o paradoxo é que a pobreza xera riqueza. Isto é moi filosófico, non? A negatividade, esa alteridade, o definirse fronte a. O pobre é pobre en comparación co rico, non? E a historia do país é identidade absoluta. Como poden plantexar todo o que estás vendo desde ese punto de vista de temos isto porque nós somos isto, porque nós vemos aquí. Porque houbo un tempo no que o exército aboliuse realmente, é dicir, deixou de haber exército e recolocáronse aos militares noutros postos necesarios para o país e aquel presuposto que podían ter reinvertiuse en educación. Unha parte importante do exército tamén se recolocou en educación e tiña a sensación de que eran persoas moi cultas en historia propia.
daba igual. Lembro estar falando cun camarero en San José, na capital, no bar do hotel, e sabía tantas cousas do seu país, tantas cousas que importan, por sinxelas, e contabas desde isto son eu. Era como se che estivese falando da súa propia vida, ao falar da historia do seu país. Esa sensación de estar coñecendo todo o país e cada persoa, non? Coa súa historia propia totalmente ligada a esoutra historia. Ao ser Costa Rica un país tan pequeno, moitas veces pensei deste e agora volvín sobre esa idea na cabeza ao falar de galeguismo, como Galicia, desde esa reivindicación, non, da nosa memoria, da nosa historia, do noso territorio pequeno, podería ser un territorio. Eu creo que existe un potencial moi transformador, moi transformador desde esa idea que fixo Costa Rica, non? De ser sostibles. Costa Rica ten unha lexislación sobre turismo que é ese turismo sostible, pero de verdade. E fan o xogo, e aquí ven o círculo que eu quería pechar, fan o xogo do señor que lle dixo aos de Inditex: teredes moitos cartos, pero eu teño este baixo. Calquera cadea hoteleira que chega a Costa Rica cun proxecto, isto mírase aí, e valórase se si ou se non, pero moitas veces simplemente Costa Rica está pechada a medrar en turismo. E daquela Costa Rica fai a deste señor. Cando chega unha gran cadea hoteleira, di: vós teredes moitos cartos, pero a terra é nosa. Como Galicia podería ser ese territorio que sufrise esa transformación que é case como se a vísemos como un ser humano que é introspectiva, non? Ese isolamento de Arendt, nós estamos aquí e queremos transformar as nosas vidas nalgo máis sinxelo, non? Máis Costa Rica, onde o que imos é romper as diferenzas, imos ser ese país culto, imos transmitir de verdade a nosa memoria para que as persoas que viven aquí teñan esa identidade, que se identifiquen absolutamente con ese territorio, con esa lingua, con esa cultura e con esa maneira de vivir máis sinxela que xa estaba en orixe.